Damos comienzo a este pleno, pero antes de comenzar quería recordar que xa está en vigor o novo reglamento de organización municipal onde se recollen as quendas de intervención. O propoñente, que neste caso comenzará o señor González Carrera, terá 4 minutos e despois todas as intervencións serán de 3 e a segunda quenda de 2 minutos. E o peche un minuto. Comezamos entón con a seguinte orde do día que... Sí. Sí, simplemente a respecto do que vostede acaba de mencionar, indicar que esa modificación do regulamento foi publicada onte no Boletín Oficial da Provincia, pero segundo recolle a propio documento, a entrada en vigor producirase no prazo de 15 días hábiles a contar do día da súa publicación. Por lo tanto, entendemos que hoxe ainda non está en vigor. No, de acordo, nada, estábamos convencidos que entraba hoxe en vigor, Comezamos, coa orde do día, mantemos o que tiñamos ata o momento. Ten a palabra a señora Bautista. Buenos días. O Pleno da Corporación en sesión extraordinaria celebrada o 19 de febreiro de 2025 acordou a aprobación inicial do estudo de viabilidade económico-financeira que serve de base para o expediente de contratación por procedimento aberto da concesión do servicio do ciclo de auga no Concello de Ponteareas. En execución deste acordo, tramitouse o expediente incorporando os correspondentes anteproxectos técnicos que foron sometidos a información pública polo plazo dun mes, mediante anuncio no Boletín Oficial número 40 do 27 de febreiro de 2025, conforme ao artículo 248.1 da Lei 9/2017 de contratos do servicio do sector público. Con data 27 de 3 de 2025, tivo entrada no Rexistro Xeral do Concello con número 2025 ERE 1686 un escrito presentado pola empresa Viacua S.A., no que se recollía observacións de carácter técnico e económico relativas a estimacións de ingresos, a inclusión de infraestructuras executadas por outras administracións e ao cálculo dos custos de mantemento asociados a instalacións proxectadas. Considerando as observacións aducidas, formúlase un novo estudo económico-financeiro que incorpora os asuntos derivados das mesmas. Unha vez integrado o contido asustado do estudo, procede tamén resolver sobre os anteproxectos técnicos asociados ao mesmo, os cales se someteron a información pública durante un mes, de acordo co artículo 248 da Lei de Contratos do Sector Público, sen que se presentase alegacións. As modificacións introducidas afectan particularmente ao orzamento estimado de execución, producindo un incremento no valor económico total do contrato. Aínda que este feito non implica un gasto orzamentario directo para o Concello por tratarse dun contrato de concesión no que o risco operacional recae sobre o concesionario, si supón un compromiso económico global superior, polo que a súa aprobación corresponde ao Pleno, de conformidade co artículo 22.2 da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local e co artículo 285 da Lei de Contratos do Sector Público. En atención ao exposto, proponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a modificación do estudio de viabilidade económico-financeira que reserá o contrato de concesión do servicio do ciclo integral da auga no Concello de Ponteareas, incorporando as observacións tidas en conta presentadas pola empresa Viacua S.A. e asumidas técnicamente no documento final. Aprobar definitivamente os proxectos técnicos de obra que servirán de base para a concesión do servicio de abastecemento, sumidoiros e depuración ao terse cumprido o trámite de información pública sen que se presentase alegacións que impidan a súa aprobación. Os abastecementos son a Manga, a Cuña, Ganade, San Mateo, Vilanova e Sisas e Requeixo. Sanamentos Prado, Pías, Guillade 1, a Camba, Gallosa, Cañota, Vilanova, Pías, Costeliña, Gándara, Murseira, Cillarga, Padróns, Ribaetea,
o Correlo, as Rozas, as Godallas, Macadín, o Salgueiral, Cousos, Outovidal, a Seixteira, Pías Armida, Rabuñade, As Covas, Ponte Alta, Coutada, Padróns Paredes, Fozara, Mouro, Queidores, Illa de Dous, As Sobreiras, Cibada, Penabella, Os Caboucos, o Eido Vello, a Velleira. Por nada máis. Moitas gracias. Sí. Hace un rato, revisando, vi que había una errata que prefería comentar. En la página 69, donde pone TRIM es BIM, en vez de trimestral es bimensual. Arriba se explica que la nueva estructura tarifaria es facturación bimestral, pero en la nomenclatura pusieron TRIM en vez de BIM, para que constara en acta. Despois los mandamos corregido. Vale, moitas grazas. Ten a palabra señora Fernández. Gracias, presidenta. Ben, en primeiro lugar, decir que non entendemos esta convocatoria do pleno extraordinario, porque fai 10 días que tiñamos un pleno ordinario, dentro de 11 días tenemos outro pleno ordinario, e traen vostedes aquí 2 puntos, que é o expediente do ciclo integral da auga, que levan vostedes con el 2 anos, por lo tanto non sei por que non pode esperar 10 días máis, e traen vostedes tamén no segundo punto a desafectación da Casa do Conserxe do Fermín Bouzabrei, co cal tampouco entendemos cal é a premura de non poder esperar 10 días máis. Volvo a insistir que os que estamos neste lado da bancada vivimos do noso traballo, e o que non pode ser é que estemos mes tras mes con plenos extraordinarios, porque afecta ao noso traballo. É como se aquí, por exemplo, pois unha empregada da escola infantil ou da residencia, mes tras mes dixera, teño pleno extraordinario. Entón, o que pedimos, por favor, é que se traian ao pleno extraordinario as cousas. Señor Represas, se quere falar, despois tome a palabra, entende? Pero os que traballamos no sector público, temos unhas responsabilidades no noso posto, de acordo? Non podemos estar así mes tras mes. Non hai ningunha xustificación para traer isto a un pleno extraordinario. Se vostedes me dixeran, bueno, ve que por cuestión de plazos, pois non accedemos a unha subvención, precisamos traelo agora, vale, poderías entender perfectamente, pero non é o caso. En canto ao punto do que estamos a falar, bueno, en primeiro lugar, di a concelleira que a empresa Viacua fai un escrito onde se recollen observacións de carácter técnico. Bueno, a empresa Viacua non fai un escrito onde se recollen observacións, fai alegacións no trámite de audiencia, que supoño que vostedes deberán respostar. As alegacións que presenta Viacua, que é o motivo polo cal vostedes teñen que modificar o estudio de viabilidade económico, a verdade é que é para tapar a cabeza, concelleira. Fan tres alegacións. A primeira fala de un erro na concreción dos ingresos. E di que despois de ter regularizado o padrón de abastecemento de agua, os ingresos previstos serían irreais. É dicir, di que o Concello identificou unha serie de abonados que, pese a estar conectados á rede, non pagaban o servicio, e unha vez regularizada esta situación, o número de abonados nos servicios de abastecemento, alcantarillado e depuración é de 800 novos usuarios en cada servizo. E lle di Viacua, pero esta regularización só afecta aos servicios de alcantarillado e depuración, non ao abastecemento de auga. Polo tanto, o certo é que non existen 800 novos abonados do servizo. É dicir, que vostedes facían un cálculo por riba do que corresponde. A segunda alegación que presentan é que non se teñen en conta as novas instalacións que serán obxecto da licitación. É di que tanto a descripción das instalacións como os costes
fan referencia a anterior EDAR, que era solo para 13.000 habitantes, agora que xa temos nova EDAR, gracias á inversión do goberno de Pedro Sánchez, diseñada para unha población do doble da actual, é dicir, de algo máis de 21.000 habitantes, pois vostedes non incluíron nada disto. E tampouco reflexaron vostedes nin as instalacións, nin os costes asociados ao mantemento. E a terceira alegación que presentan eles din que non se inclúen os costes asociados á posterior xestión dos anteproxectos de obras de inversión. Non din que o obxecto do contrato non vai ser só a explotación dos servizos, senón tamén as obras de ampliación, non? Hai unha obriga de executar inversións, a rede actual de saneamento pois duplicarase, non? Iso é o que está previsto, ademais da posta en marcha de 16 novas estacións de bombeo e 25 novas depuradoras. É dicir, que non se tivo en conta no estudo os costes do mantemento de todo isto. Polo tanto, traen vostedes aquí a prisa e correndo despois de 2 anos unha modificación porque o estudio de viabilidade que fixeron vostedes non hai por onde collelo. E así yo di Viacua. Aproveitando tamén que estamos a falar disto, aproveito tamén para decirlle a concelleira a ver se pode darme resposta ou senón que me o poda enviar por correo electrónico. O 2 de febreiro deste ano solicitei acceso ao expediente de abastecemento de auga para unha vivenda situada detrás do Colexio Apóstol, porque en Pontareas hai vivendas que non teñen abastecemento de auga. Non teño resposta disto. E tamén solicitei o 27 de novembro de 2024 acceso ao expediente do proxecto da traída de auga da parroquia de San Mateo, que tamén é unha parroquia que non ten abastecemento de auga. E tampouco se me deu acceso a isto. Claro, despois o grupo ACIP, cando estaba na oposición, ven que transcurridos 5 días e non se lle daba acceso, se plantaba no Concello para ter acceso ao expediente. Eu logo esperando dende o 27 de novembro de 2011. Gracias. Gracias. Ten a palabra o señor Bouzó. Ben, bo día. Bueno, ven de indicarse por parte da compañeira do Grupo Socialista novo pleno extraordinario, a priori con escasa xustificación ou nula xustificación, e eu creo que cabe facer unha reflexión, non? Porque, dende logo, esta convocatoria, esta nova convocatoria, non é novidade que haxa un pleno extraordinario, pois supón, dende logo, un uso pouco eficiente dos recursos públicos, toda vez que supón pois un aumento da carga de traballo administrativa e económica deste Concello, pero, alén diso, que non nos queda claro é se interpretalo como unha improvisación e como unha ausencia de planificación no goberno ou como unha manobra política, porque vostedes, a verdade é que toman todas as decisións relevantes a golpe de pleno extraordinario, desta vez ainda convocaron con uns días de antelación, outras veces un día para outro como a aprobación inicial deste estudo de viabilidade, non? Porque, claro, por que ven esta aprobación definitiva a pleno? Pois porque vostedes, a aprobación provisional, trouxeron a correr, convocando un pleno tamén extraordinario, dun día para outro, nun expediente que acumulaba 3.215 páxinas de documentación, pero claro, como vostedes son os máis listos e as máis listas, os máis enterados e as máis enteradas, pois non quixeron siquera dar opción a que, bueno, pois o resto da corporación pudésemos avaliar a documentación e pudésemos, co tempo suficiente, examinar esa documentación. Consecuencia, bueno, pois estamos aquí de novo nun pleno, de novo extraordinario, 8:30 da mañá, convocado nesta mesma semana sin ningún aviso previo, sin ninguna comunicación aos voceiros ou aos grupos municipais, e, bueno, pois a empresa concesionaria actualmente do servizo, pois presentou as alegacións correspondentes, froito dunha escasa análise da proposta que se presentaba. E que nos din as alegacións? Bueno, pois basicamente veña dicindo que vostedes non se enteran de nada, que non saben nin o que propoñen aprobar neste pleno. Iso é o que lle dixo
basicamente a empresa que presentou as alegacións. Porque, entre outras cuestións, a empresa tivo que lembrarlles que se realizaron obras de ampliación da depuradora. Algo que creo que calquera veciño e veciña de Pontareas coñece, pois incluso vostedes, porque vostedes foron ali a sacarse as fotos pertinentes, que non falten, claro, pero resulta que asina unha proposta para presentar ao pleno e nin sequera reparan en que a depuradora tivo unha obra de ampliación e agora terá máis capacidade. Claro, a vostedes apareceu aí a obra, atopárona, que traballo vai dar? Claro, chegaron ao goberno, atopáronse con que o BNG pois, lograron un investimento histórico e puxera en marcha esta actuación estratégica para pois, modernizar e ampliar a capacidade dunha infraestructura clave para Pontareas e vostedes, pois, nada, pois presentan unha proposta que non ten en conta esta nova infraestructura e que fala pois, duns cálculos dunha depuradora infradimensionada como era a que tiñamos ata esta obra prioritaria para Pontareas. E noutras alegacións a empresa tivo que indicarles tamén que, claro, que as 25 mini depuradoras que vostedes pretenden instalar e os 16 bombeos que vostedes queren instalar requiren mantemento. Claro, quixeron esconder tanto que xa nin se enteran que non o recolleu o estudio financeiro. Pero sí, por moito que vostedes o queiran saber, a veciñanza ten que sabelo. Fronte ao modelo de saneamento sostible, eficaz, que planeou o BNG, pois sí, a dereita de Navacastro, de Juan Carlos González Carrera, pretende inzar o rural de mini depuradoras e bombeos. Isto, claro, é algo que a veciñanza ten que saber. Así é como vai a quedar o mapa de Pontareas, inzado de mini depuradoras. Ese é o seu modelo de saneamento. Mini depuradoras a tutiplén polas parroquias de Pontareas. Sabemos o que iso supón, sabemos o que vostedes dicían hai escasamente 2 anos, señores de ACIP, cando vostedes estaban na oposición. Eran casi o demo esas mini depuradoras. Resulta que agora ata 25 queren instalar nas nosas parroquias, non? Queda clara a súa intención, volver a un modelo caduco, a un modelo obsoleto de depuración que non sei a quen beneficia. Pero vamos a pensar que nada terá xa que ver con aquelas tramas que noutra época se deron en base a estas mini depuradoras. E, por certo, falando de saneamento e esgotando o minuto que me queda, a ver si lembran este titular. Navacastro se compromete a completar en 2 años el saneamiento de Ponteareas. Mayo de 2023. Tic-tac. 2 anos. Cúmprense este mesmo mes. É dicir, estamos no último mes para cumplir esa promesa e a realidade é que non foron capaces de executar ningún só metro de saneamento. Non foron capaces de executar os proxectos que lle quedaron en marcha. Esa é a súa capacidade. Promesas, titulares, propaganda, pero en realidade o servizo sin prestar ás veciñas e aos veciños. Ningún só metro foron capaces de executar, nin sequera foron capaces de executar a segunda fase de licitar, a segunda fase de saneamento de Riba de Tea que quedara xa lista no ano 2023. Polo tanto, esa é a súa propaganda, el saneamento completo en 2 años. A realidade, ningún só metro foron capaces de executar. Dende o BNG, por suposto que seguimos expoñendo o noso compromiso do saneamento como unha infraestructura esencial para a saúde, para o benestar e para a sostenibilidade ambiental e seguiremos traballando porque todo o rural de Pontareas teña saneamento. Nada máis. Moitas gracias, señor Buzo. Ten a palabra a señora Bautista. Sí. ¿Tienen ustedes razón? Me piden explicación de por qué se pone una convocatoria extraordinaria. Sí, hay una convocatoria extraordinaria, como muchísimas que se hacían en el gobierno anterior. Pero muchísimas, no era algo como que nada que ver. Continuamente teníamos plenos extraordinarios, continuamente. Pero es que esto no es un pleno extraordinario de modificaciones de crédito continuamente, que eran lo que traían siempre ustedes. Esto es un pleno extraordinario para intentar conseguir cuanto antes el saneamiento integral en Pontareas. Cosa que veo que a ustedes les da igual, o sea, no tienen urgencia por este tema. ¿No les parece urgente el que tenemos casi todas las parroquias de Pontareas sin saneamiento? O sea, eso no es urgente. No veo que no es la prioridad
de los partidos de la oposición, la verdad, ni BNG ni PSOE, por lo que están manifestando, no les parece una cosa urgente. ¿Por qué se trajo el otro pleno extraordinario? Pues por un motivo. Había que exponer un mes los proyectos, no el estudio, los proyectos. ¿Por qué quisimos traer el estudio? Pues porque no teníamos aún datos reales de todo lo que iba a conllevar el tema de la depuradora. Ahora los tenemos, gracias a haberlos puesto. Sí había un fallo en el estudio, que era una duplicidad de los 800 usuarios, que está corregido sin ningún problema, está subsanado. ¿Por qué se trae ahora y no para el siguiente? Pues porque esto sigue un proceso. Si no está aprobado definitivamente los proyectos, no podemos seguir con el siguiente paso, que es la estructura de costes que tiene que ir en el siguiente. Entonces, si queremos acabar de una vez con este tema y poder empezar con el saneamiento, tenemos que seguir los trámites de esta manera. A mí, prioridad no es suya, pero la nuestra sí. El tema de la depuradora, es que me hace gracia que... Yo solo tenía 2 minutos. 3, pues lo dejo para el siguiente. Porque el tema de la depuradora tiene tela. Señora Fernández. Ben, agradecería, concelleira, que me aclarase, por favor, o acceso aos 2 expedientes que pedín 27 de novembro do 2024, a ver se teño que denunciar outra vez ante a Validora do Pobo que non dan vostedes acceso aos expedientes. Din vostedes que para nós non é unha prioridade. Mire, concelleira, vostede afirma que trae este expediente aquí porque, claro, é moi urxente o saneamento. Pero que fixeron durante 2 anos? É que isto non vai de cantidade, señora concelleira. Non vai de decir, é que vostedes fixeron moitos plenos extraordinarios. Non vai de cantidade. Vai de necesidade e de urxencia. Diso vai a convocatoria. Concelleira, o sea, que vostedes estiveron 2 anos gobernando e agora lles entra a presa. E claro, non poden esperar 10 días, porque é moi urxente esperar 10 días. Pero que fixeron vostedes durante 2 anos? Pero que tomadura de pelo esta? Pero quen cree semellante falacia? 2 anos estamos a regatear 10 días, de verdade? Home, por favor, non nos tome o pelo. Mire, se realmente para vostedes o saneamento fose unha prioridade, vostedes recibiron máis de 1 millón de euros co que non contaban do Goberno do Estado. E o Partido Socialista díxolles, adiquen vostedes eses cartos ao saneamento. Sabe o que adicaron de aí ao saneamento? Nada. Nada. Esa é a súa prioridade. Entón, vostedes venden, fan publicidade, poñen no papel, porque o papel o aguanta todo, pero a realidade é que os feitos amosan o que vostedes entenden que é a prioridade para Ponteareas. Esa é a realidade. E estamos aquí sentados hoxe pola súa incompetencia. Por eso estamos hoxe sentados aquí. E non o decimos nós. O din unhas alegacións que presenta a empresa que está xestionando nestes intres o servizo. Pola súa incompetencia estamos hoxe sentados aquí. Lamentable que ocurra isto. Espero, señora concelleira, por favor, que me resposte as 2 solicitudes que fixemos por rexistro. Gracias. Muchas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Gómez. Ben, señor Bautista, o comodín do goberno anterior vai ser acabando, O comodín do goberno anterior vai ser acabando. Xa dixemos no anterior pleno que xa sobrepasaran vostedes en só 2 anos o número de plenos extraordinarios celebrados no pasado mandato. Entón, vostedes siguen aumentando ese número, entón ese comodín do goberno anterior xa se esgotou, pero en todo caso, como o goberno anterior era tan malo, tiñan rabo e cornos, home, se chegan vostedes para facer o mesmo, entón, tremendo cambio, tremenda revolución. Foi ese pacto da dereita que lle deu
futuro para Ponteareas, que sería de nós sen vostedes. Resulta que éramos tan malos e vostedes agora din que convocan os plenos extraordinarios porque como nós tamén o facíamos outras cousas. Aprendan tamén das outras cousas que facíamos. En fin, danos igual o saneamento, dixo vostede, e que para vostedes é unha prioridade. Pois se as súas prioridades tardan 2 anos en empezar a tramitarse, non quero eu saber como serán os asuntos que non son da súa prioridade. Porque, mire, vostede di que nos dá igual o saneamento. Se nos des igual o saneamento, vostedes hoxe non poderían irse a facer a foto a nova depuradora. Non teríamos unha infraestrutura nova, ampliada, para Ponteareas, que é clave, que é fundamental para o futuro da nosa vila. Se nos dera igual o saneamento, vostedes non terían aí no caixón esperando para executar proxectos de saneamento no noso rural. Se a nos dera igual e para vostedes fose unha prioridade, se tanta prioridade é para vostedes, faga un exercicio, revise canto dedicaron nos orzamentos do Concello dos últimos anos a saneamento. Non se vai aos últimos anos, vayámonos este ano. Canto hai no orzamento do 2025 para saneamento? Cero. Esa é a súa prioridade. Canto hai do financiamento externo, chamémoslle Plan Provincias da Deputación, chamémoslle como queiramos, canto hai destinado a saneamento? Cero. Esa é a súa prioridade? Non quero pensar como sería se non fose unha prioridade para vostedes. 0 euros dedicados a saneamento, pero para vostedes é unha prioridade, hai que traelo aquí a correr un pleno, non se poden agardar 10 días, porque, claro, teñen moito diñeiro aí destinado para dedicar a saneamento no rural. Miren, a vostedes a súa prioridade non é esa. A súa prioridade é a propaganda. Facer propaganda, pero como dicíamos antes, esquecen dicir a costa de que. Vostedes agora, a realidade é que sairán con toda a propaganda a dicir que, claro, vostedes agora van a acadar un investimento histórico de 19 millóns de euros para executar saneamento no rural. Digan a verdade, porque iso oculta no moito. O de que van a inzar Ponteareas de mini depuradoras, a verdade é que ainda non o dixeron. Dixeron que sí, que van a facer investir moito diñeiro. Digan a realidade, digan que a veciñanza saiba que vostedes o que propoñen é volver a encher Ponteareas de mini depuradoras. Se a súa prioridade é o saneamento, póñanse a traballar, porque esa promesa da señora alcaldesa de que en 2 anos teríamos saneamento xa se demostrou que era unha auténtica mentira e era un auténtico engano ás veciñas e os veciños. Nada máis. Muchas gracias, señor Bouzón. Ten a palabra a señora Bautista. ¿Por qué no podemos esperar? Creo que ya lo dije en la primera intervención. Queremos llevar en el siguiente pleno el siguiente paso, que es la estructura de costes que tenemos que exponer 10 días o un mes. Entonces, no podemos seguir esperando. Esto tiene que salir ya. No son alegaciones. Viacua puso alegaciones, pero no son alegaciones porque no cabía alegaciones al estudio. Por eso se recoge como observaciones. ¿Entiende? Las alegaciones eran a los proyectos, no al estudio. ¿Qué nos sirvió? De tener datos. Primero, corregir si que hubo una duplicidad y el resto. ¿El resto qué? El resto, aquí de una vez tuviésemos los datos de la depuradora, porque no los teníamos. Eso, no nos lo daban, no nos lo teníamos. De esta manera, ¿qué hicieron? Pues tuvimos una reunión el mes pasado, el 28 de abril, y apareció todo. Por eso lo llevamos ya, porque queremos andar con esto para adelante, no tenerlo estancado. La depuradora, gracias a Pedro Sánchez, dice usted. Fue gracias a Pedro Sánchez que tenemos depuradora. Sí. Que yo sepa, hay un convenio maravilloso firmado por la anterior alcaldesa, Cristina Fernández, del Bloque Nacionalista Galego, el 27 de enero del 2022. ¿Qué dice esto? ¿Que lo paga Pedro Sánchez? ¿Sí? ¿Por qué tenemos que recogerlo aquí? ¿Por qué tenemos que recoger la depuradora en este? Es que aún por encima hablan de esto. ¿Por qué tenemos que recoger la depuradora en este estudio? Porque no lo paga Pedro Sánchez. Según el convenio firmado en su gobierno, lo que dice claramente es que el Concello de Ponteareas, para hacer frente al pago de Aquaes de los importes previstos en el convenio firmado por la exalcaldesa Cristina Fernández del 28 de enero del 2022, debe recuperar vía tarifas los importes fijados en el convenio. O sea, sube la obra a 6.257.402 euros que tiene que pagar
no el Concello, que sería, sino los usuarios del servicio. Por eso está aquí metido, ¿entiende? Está aquí metido. No es gracias a Pedro Sánchez. ¿Es gracias a Pedro Sánchez esto? Esto se tuvo que meter porque hay un convenio que dice que tienen que pagarlos los usuarios. Por eso está, por eso está. El resto de la información se la pasamos por escrito. Yo no soy consciente de este escrito, pero bueno, lo buscamos y sin ningún problema. San Mateo, recordarle que bueno, hay partes sin agua, no sé si lo sabía. Nada más. Moitas gracias. Durante ano e medio estivemos preparando todo este expediente para poder tramitar, que é o que leva, e aprobouse inicialmente, hoxe apróbase definitivamente e, como di a concelleira, para seguir co procedimento. É o trámite que leva e nos seguiremos con estes trámites. Señora Fernández, cando fala do millón de euros, o millón de euros chegou hai tempo e non había ningún proxecto para investir no saneamiento, aínda que vostede diga que sí, porque aínda acabase de axudicar a primeira fase de Riba de Tea. Ou sexa que... pero si, sabedes... pasamos a votación. Non interesa, non. Vamos, non vou a entrar en isto. Unha cuestión, xa que a concelleira parece que non atopa os escritos, os paso eu para que non teña que buscalos, adiantamos tempo e así... De acordo. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Pasamos ao seguinte orde do día, que é a proposta para solicitar a xefatura territorial da Consellería de Ensino a desafectación da Casa do Conserxe. Ten a palabra o señor González Carrera. Sí, dentro da convocatoria deste pleno extraordinario traemos a solicitud da desafección da vivenda que se utilizaba para conserxe no Colexio Femín Bozabrei. O motivo desta solicitud, tras as gestións realizadas coa unidade técnica da Consellería de Educación, que en primer lugar nos tramiten que non era ni necesario porque a vivenda existente en este colexio, en este CPI, pois non ten nada que ver porque nunca foi utilizada como unidade escolar, pero si considerábamos que solicitáramos a desafección porque, bueno, como tramitación quedaba mellor o expediente. E ese é o motivo de traerlo aquí. Comunicouse ao centro escolar, a dirección do centro, este punto que íbamos a tener a pleno para que teñan coñecemento, e é un requisito para que a Consellería de Educación tramite este expediente. De momento nada máis. Muchas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias, presidenta. Señor Carrera, en primeiro lugar, sorpréndeme enormemente que sexa vostede o que trae a proposta de desafectación da Casa do Conserxe do número 2, non? Que non sexa o concelleiro de Ensino. A verdade é que me sorprende, a ver se é capaz de explicar por qué, porque nos o descoñecemos, sencillamente, non por outra cousa, sino porque parecía máis lóxico que isto partira da concellería que ten competencias na materia, non? Na proposta que traen vostedes aquí, que é a desafectación da Casa do Conserxe, a súa explicación, a súa motivación a todo isto, que vostede asina, di ante a urxente necesidade de dispoñer de locais
para albergar distintos colectivos. E di tamén que Pontareas precisa ter un mellor espazo para destinalo a locais sociais. Voulle ler, a ver se a vostede lle sona de algo. A operación proposta consiste nos seguintes espacios específicos. Espacios expositivos, para albergar material expositivo de proxección turística, urbanística e histórica, así como de pintura, fotografía, escultura e outras disciplinas artísticas. Salas de usos múltiples de uso compartido, para o seu uso polas distintas entidades, asociacións e colectivos sociais da vila, para a celebración de reunións e outras actividades que faciliten a súa actividade interna e tamén sirvan como espacio para o desenrolo da súa finalidade e actividades sociais, lúdicas e formativas. Sala de usos múltiples de uso compartido para o uso da xuventude da vila, como lugar de ocio, esparcimento, realización de actividades, talleres. Oficinas do novo Servizo de Información á Cidadanía e recepción do centro. Oficinas e espacios para o desenrolo de novos servicios da área de benestar social e igualdade. Isto, señor Carrera, era a posta en marcha dun centro cívico que promovimos no goberno anterior e que vostedes tiraron abaixo. Este, señor Carrera, era o espacio que vostede hoxe trae aquí dicindo que é urxente contar cun espacio así. A verdade é que vostedes son como o cabalo de Atila, por onde pasa non crece a erva. Mire, señor Carrera, vostedes van a solicitar a desafectación desa casa, pero esa casa, señor Carrera, está dentro do recinto escolar. Polo tanto, o Partido Socialista considera que se vai a desafectar, que, bueno, é unha posibilidade para darlle uso, porque hoxe en día non a ten que ser para a comunidade educativa. A finalidade a que se vai a destinar esa vivenda ten que ser para a comunidade educativa, porque está dentro dun recinto escolar. Senón, sería unha temeridade. Polo tanto, vostedes aquí non explican absolutamente nada, falan de distintos colectivos, ao Partido Socialista parecelle que non é unha casa como outras casas que si se teñen desafectado, que están fora do recinto escolar, esta está dentro do recinto escolar. Polo tanto, non sei se aquí o concelleiro vaise a comprometer a que sexa destinado á comunidade educativa. Gracias. Muchas gracias, señora Fernández. Tiene la palabra, señora Fernández. Gracias, presidenta. Bos días a todos e a todos. A verdade é que resulta increíble que hoxe traían esta proposta dende o Goberno Municipal a todo correr, a toda presa, sin pasar previamente por as comisións informativas que corresponde, e, bueno, sobre todo, porque estamos a 10 días de ter un pleno ordinario onde podía vir perfectamente con todos os seus trámites. Ten uso esta casa do conserxe? Ten uso. Tuvo uso durante moito tempo para a finalidade que tiña, que era ter un conserxe alosado ali. Tuvo conserxe alosado nos últimos anos, que era un conserxe contratado polo Concello, e ten uso en este momento por parte da comunidade educativa, por parte do centro educativo. Unha edificación, falamos de ocupar unha edificación que está precisamente nas instalacións do CEI Fermín Bouzabrei, dentro do seu peche perimetral. Unhas instalacións que, bueno, que non sei como pretenden vostedes tomar unha decisión desta magnitude sin ter previamente comentado o que pretendían facer coa dirección do centro, sin ter consultado e avaliado esa posibilidade
pois, tanto coa dirección como co seu clastro de profesorado ou simplemente, polo menos, no seu consello escolar, que o que pertenece tamén ao Concello. E digo como se pode tomar esa decisión, porque ao final estamos falando de que van a ocupar, pretenden vostedes ocupar, non se sabe moi ben para qué, unha instalación que está dentro da súa propiedade, da Consellería, que está utilizando un centro educativo que está visente, que está en marcha, que está funcionando, donde hai centos de alumnos e alumnas, donde hai escasos espazos para poder medrar, donde van a meter, por exemplo, unha unidade máis se é necesario, por exemplo, ampliar algún curso ou algún nivel, donde van a ampliar, por exemplo, os servicios de conciliación familiar se é preciso. Non hai outro espacio. Quero lembrar tamén que é un centro educativo donde hasta hai moi poucos anos había polo menos 4 unidades prefabricadas dentro das súas instalacións porque era necesario. E en este momento esas unidades se retiraron para outras obras en esta mesma comarca e nunca foron devoltas. É un centro que está full, que está a tope na súa capacidade. Entonces non falamos simplemente de ocupación, máis ben parece unha expropiación de unha propiedade que realmente o que se debería tratar e o que significa unha desafectación, que é a recuperación dun espacio que no seu día foi cedido á Consellería e que en este momento non ten uso educativo. Este centro, como decía, é un centro que está en pleno funcionamento educativo. E hai varios exemplos desto que digo durante todos estes anos e estas últimas décadas. Se foron desafectando, por exemplo, as casas dos mestres, na Rúa dos Mestres, unha instalación que utilizaban, as vivendas que utilizaban distintos mestres de distintos centros educativos e que se foron desafectando a medida de que se foron xubilando. E non solamente iso, que se foron xubilando e que foron eles aceptando deixar as casas baleiras, mentras non se fixo esa desafectación. E encima estamos falando de unhas instalacións de vivendas que estaban fora do recinto escolar, que era, diferentes ao que é o espacio concreto educativo. Outro exemplo serían, por exemplo, as unitarias, que se foron desafectando segundo se iban pechando por orde da Consellería e que deixaban de ter o edificio completo esa función tanto de vivenda de mestre como de aula unitaria. E, o máis cercano é a unitaria de Ganade, que estábamos no Concello xa preparando toda a documentación para a súa desafectación e a dirección do centro, nos solicitou de que pretendían facer a súa sede en esa unitaria e, evidentemente, se paralizou esa desafectación, inmediatamente se puso a disposición e se fixeron os arranxos aceitados para que tuveran esa finalidade que a comunidade educativa do CRA Picaraña solicitaba e demandaba. Así que vostedes, eu creo que hoxe deben reflexionar sobre esta situación, sobre todo, situación a que chegan en este momento despois de ter un inicio, eu digo que desafortunado completamente, este protocolo, un protocolo que aínda ten que seguir máis trámites e entre eles pasará por un informe previo da Inspección Educativa, previa a escoita da comunidade educativa e, sobre todo, da súa dirección. E, eu creo que deben retirarose esta proposta da orden do día e valorar, traela en outro momento, iniciando previamente, como digo, ese contacto coa comunidade educativa e, sobre todo, polo enriba da mesa do seu Consello Escolar, que creo que é o mínimo que vostedes poden facer. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra, señor González. A verdade é que a exposición o punto debeu ser que tanto a señora Cristina Fernández, non a señora, desde logo a señora Fernández non, pero a señora Cristina Fernández debeu estar despistada ou estando escuitando outra cousa, porque parte das cousas que usted me está preguntando aquí xa lle dixen que se fixeron, pero parece que a usted non lle gusta e como non lle gusta, entonces hai que retiralo, porque non lle gusta a usted. Mire, se algo temos nós é respeto. E respeto a todas as institucións, a todos os colectivos e a todos, desde logo, estamos falando aquí a comunidade educativa do Colexio Fermín Bouzabré.
que veña vostede aquí a contarnos que si fixeron a desafección das casas dos mestres, pero que ten que ver eso co que estamos a falar agora? Si esta non está ocupada por ningún mestre, si isto non está ocupada por ningún traballador municipal, se é unha casa que está baleira, se é unha casa que se está estropeando, se é unha vivenda que agora mesmo non ten utilidade, que non se está utilizando. A única utilidade que ten agora mesmo é a zona do garaxe que se están guardando ali as ferramentas do conserje que fai as labores en este centro. Co cal, o que sí está claro que lles molesta toda a proposta que trae este goberno a pleno, pero vanse encontrar durante todo este tempo, hasta a final de legislatura, vanse encontrar cunha situación que a ver se van acostumbrando, que vamos seguir traendo propostas e que vamos a seguir traendo, desde logo, propostas para millora de moitos servicios municipais. E a Casa do Mestre, a Casa do Conserxe, según a Unidade Técnica da Xunta de Galicia, non ten vinculación con centro escolar. Non ten vinculación porque non foi nunca dedicado a unidade escolar. Co cal é totalmente distinto e co cal non é necesario a autorización do Consello, o informe do Consello Escolar. Pero nós fomos máis alá. Este concelleiro que lle fala e coa Consellería de Educación falamos coa dirección do centro. Dirección do centro. E se lle comunicou o que íbamos a facer. E se nos plantexou diferentes cuestións de melloras de outras cousas, pero non desta cuestión. Co cal, a ver se o acaban de entender, porque creo que teñen un problema de, cando dice a señora Fernández, ocupación, expropiación. Pero usted, onde está? Na Xunta de Galicia, no Parlamento, onde está? Porque aquí non hai ninguna expropiación. A vivenda é nosa, a vivenda é do Concello. Pero, por suposto, que iremos con diálogo e coordinados coa propia comunidade educativa, en este caso tamén coa propia AMPA. Non temos ningún inconvinte, é ao todo contrario. É a forma de que nós entendemos a política, non como facían ustedes que dicían ordeno e mando. A señora Fernández, mire, entenderá de que a proposta sale de nós e non lle vamos a dicir para que colectivos son, ou quere que yo digamos. Só sabrá pronto, porque nós actuamos, cando temos autorización, ejecutamos, non como vostedes que se dormían nos lareles. E despois venme a falar do centro cívico. Botamos abaixo o centro cívico. Oño, que hai un socavón ali na Plaza Maior, ou como é? Ou hai un centro ali que se está que agora mesmo cambiouse o que se estaba facendo e fixose un centro que este goberno cree. Asuman dunha vez por todas que están na oposición. Nada máis. Muchas gracias, señor González Carrera. Tiene la palabra señora Fernández. Ben, acaba de amosar, señor Carrera, o seu talante. Non lle imos a decir para que colectivo será. Ese é o seu talante, esa é a súa forma de facer política. Señor Carrera, pola boca morre o peixe. O que fixo vostede co centro cívico, señor Carrera, é asumir o programa do Partido Popular. Facer seguidismo ao programa do Partido Popular. Eso é o que fixo vostede co centro cívico, señor Carrera. Porque foi un capricho da señora Castro para cumprir co programa electoral do Partido Popular. Vostede é un mero seguidor do Partido Popular. E o triste é que vostede se justifica porque necesita urxentemente locais para distintos colectivos. Os locais xa os tiña, señor Carrera. Pero a súa nefasta política pois lle leva a todo isto. Di vostede que a verdade é que dá medo escoitalo. Di vostede que a Casa dos Mestres non ten vinculación co centro escolar. Pero, señor Carrera, vostede non é consciente da ubicación da Casa do Conserxe. Está dentro do recinto escolar. Esa casa non pode ter outros usos distintos que para a comunidade educativa. E despois ven aquí e fachandea vostede de que xa falou coa dirección do centro. Mire, é que a comunidade educativa é moito máis que a dirección do centro. É que as decisións se toman en conxunto. E vostede oculta información porque o acaba de decir aquí mesmo. Non lle vou decir para que
colectivos será destinado. Pois o Partido Socialista non vai a votar a favor de algo que pode perxudicar a toda unha comunidade educativa. Nada máis. Gracias, señora Fernández. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, impresionante mirar, increíble mirar como se ningunea o ensino público da nosa vila, non? Primeiro por parte da alcaldesa, despois do concelleiro tamén de letras, que xa justifica moito esa mesma denominación, e agora o primeiro tenente da alcaldesa. O sea, que vai a solventar un problema ou unha necesidade municipal da súa área, seguramente a costa de prexudicar a comunidade educativa do Fermín Bouzabrei. Hai que telos ben postos, de verdad que sí, señor Carrera. De verdad, sí, os ten moi ben colocado, sí. De verdad que solo dialogan vostedes cando alguén lles obliga. Pero cando falaron coa comunidade educativa do Fermín Bouzabrei? Cando falaron coa súa dirección? Onte mesmo falaron con eles. Cando convocaron este pleno? O martes pola tarde. Pois moi ben, aínda tardaron vostedes en falar e en explicarlles o que querían facer. Sí, está moi ben, dialogan moito e teñen en consideración sempre a opinión dos demais, sí, así en todo. É algo transversal, eso é certo. A verdade que é transversal a todas as áreas que vostedes dirixen. Bueno, dice que esta casa que non pertence á Consellería, como non, e hasta agora, quen a estuvo xestionando? Estuvo xestionando a Consellería e directamente a dirección do centro en cada momento que lle correspondeu. E se se está deteriorando, bueno, pois aí hai dous implicados que teñen responsabilidade. Primeiro o Concello por non facer o mantemento desa casa. E en segundo lugar, vostedes tamén por non reclamarlle a Consellería que faga reparacións. En outros centros o están facendo. No mesmo caso, hai outros centros educativos neste centro da vila que teñen tamén unha casa do conserxe que solicitaron, bueno, ter ali unha unidade específica para alumnado con necesidades específicas de apoio educativo e vostedes se comprometeron a facer ali reformas e unha reparación importante. É diferente o caso, é o mesmo caso. Unha instalación propia dun centro educativo que está en funcionamento e que está dentro do recinto escolar. Exactamente o mesmo caso. Pero vostedes xogan a iso. Xogan a quedar ben coa Consellería, con algunhas comunidades e non sei por que outras non. Que diferencia hai? Unhas merecen un respeto e outras non. Merecen menos. A ver, señor Carrera, é que, de verdad, isto non ten moito sentido. Eu solamente lles pido que reflexionen, que retiren isto, porque ten tempo. É un procedimento que está regulado nesas ordes e en esa lei orgánica que ustedes comentan na súa proposta e que non é unha cuestión urxente de un día para outro. Poden esperar, poden falar coa comunidade educativa e polo menos escoitalos. Escoitar se nun futuro esa instalación é necesaria para algunha outra cousa ou non, simplemente eso. Non creo que sea pedir demasiado e me imagino que toda a comunidade educativa yo vai agradecer e aparte a súa responsabilidade e a súa obriga. Gracias, señora Fernández. Un turno de peche. Sí, gracias. Señora Fernández, portavoz do Grupo Socialista, xa tiñamos claro que vostede non iba a votar a favor, pero non é necesario, non se preocupe. Os votos desta bancada chegan. Xa sen que lle molesta eso, pero téñanse conta unha vez por todas que se queren porse ao carón e porse non perder o tren, pois fagan. Só perderon fai 8 anos e fai 4 e sigan así. Alá vostedes porque son vostedes donos dos seus actos. Señora Cristina Fernández, facemos mingoneo coa comunidade educativa. Eu pido respeto á comunidade educativa. Eu pido a usted respeto, a usted que tanto lle gusta abanderar a comunidade educativa, pido respeto á comunidade educativa. Se alguén mingoneou a comunidade educativa de Ponteareas foi o Bloque Nacionalista Galego nos últimos 8 anos, liderado por usted, como concelleiro, como alcaldesa. Porque o primeiro que fixeron foi adquirirse un periódico Nós Diario que pagábamos 3.000 euros ao ano neste concello, onde estaban adoctrinando. Estou falando non se poña nerviosa, por favor, non se poña nerviosa, estea tranquila, se non así, hasta me preocupa a mí que se poña nerviosa. Por outro lado,
Veñen vostedes aí. Entón, adoctrinamiento, saben vostedes de sobra o que é adoctrinamiento. É a súa política, é a única que teñen. Pois xa chegaron arriba, non é máis. Pero o adoctrinamiento que quixeron facer en Ponteareas fai 8 e 4 anos, fai 2 anos, pasaron de 9 concelleiros a 6. Pois os veciños non o entenderon, non quixeron estar adoctrinados, non quixeron ir no seu guión, non se entendían representados por ustedes. Falan vostedes que facemos as cousas a escondidas. Iso facía usted. Facía usted cando estaba de alcaldesa, que moitas veces escapaba para non entender os veciños. Iso sí o facía usted. Facía usted. Era a súa maneira de entender a política. Volvo a dicir o mismo. 2023, de 9 concelleiros a 6. Agora, eu non vou entrar na responsabilidade súa, pero vostede debe asumir responsabilidades, entonces. Xa que aquí falamos de responsabilidades, asuma responsabilidades. Bueno, xa lle pide un compañeiro do seu partido, xa en un periódico de tirada local, que me imagino que o que quere liderar para apartala a vostede. Pero son problemas seus. Eu, se necesitan algún consejo, algunha opinión de un humilde caballero, pois por suposto. Claro, ese humilde caballero non pode ser, como dixo a señora Fernández, se vou como o cabalo da tila, non quedarme ningunha. Pero, bueno, en este caso sí que lle podo dar calquera opinión. Pero, bueno, en todo isto, que está claro que vostede ten os datos errados, non sabe o que fala, ou está mentindo. Porque eu non fui ayer a ese centro escolar. Xa lle estou contestando así. Que para nós é unha prioridade, por suposto, a comunidade educativa, sí. Que non é unha prioridade, por suposto, a Sampa, sí. Que a respetamos, sí. Que estamos a carón deles, sí. Quere que lle diga o que falamos ayer coa comunidade educativa, quere que lle diga que falamos ayer coa AMPA, non lle vou decir. Xa sei que lle molesta moito. Xa sei moito, moléstalle, pero a ver se reconocen dunha vez por todas que os pontaneans puxéronos na oposición. E traballen para intentar recuperar a alcaldía para dentro de 2 anos. Pero así, non sei como acabarán. Nada máis. Moitas gracias. Pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Pois non habendo máis asuntos na orde do día, levántase a sesión.